O Instituto Castro Alobre de Vilagarcía quere fomentar o galego máis aló das aulas. Con este obxectivo, o seu Departamento de Normalización Lingüística pon en marcha a actividade Pasatempo co Galego. O lema que está aí, nese carteriño é Pasatempo co Galego, non? Vamos a un bar, pedimos algo, facemos o crucigrama e despois levamos a servilleta de recordo. E nada, o que pretendemos con isto, é dicir, no equipo, é non só facer actividades dentro do centro po alumnado, sino que queremos que isto salga á rúa tamén, non? 5 alumnos do centro encargáronse de dar forma a outros tantos pasatempos con temáticas como as partes do corpo, as praias de Vilagarcía, os seus festivais, a fauna galega ou atopar que lingua se fala na capital arousá. A seguinte parte da actividade será distribuir estes panos de mesa. Vamos ir por todos os bares de Vilagarcía. Eles van a entrar e van a explicar en a cuestión a campaña, van a explicar que é unha campaña de fomento do galego, que eles diseñaron unhas servilletas e que como agasallo lle van a dar, 500, 1000, as que haxa, non? Vamos a intentar ir por todos os bares máis posibles de Vilagarcía. Non é a primeira edición desta iniciativa. De feito, nos últimos 2 anos, os alumnos elaboraron salvamanteis e pousavasos con mensaxes en galego.